Bueno, pois benvidas e benvidos. Aquí estamos co señor Alcaine, Mosiño, Dinaf. Dinaf que segue poñendo Galicia barra baixa gamer. Hola. Que é de Galicia en gamer, Dinaf? Contanos. Non o sei, eu só sei que é da escopeta. Non podes estar. E a escopeta está morta. F. Por as escopeta. F por a escopeta. A ver, dame un segundo, vou a por ti. E o fulano que había aquí? Morto. Vale. Metiño un tiro na cabeza. Eres un e abaixo. Non se temos uns cantos, non te preocupes. E Ai, vamos a ver. Hai unha ametralladora montada aí na porta do chiringuito. E hai aquí esta... como se chama? Hai aquí este coche con ametralladora. Veña, vou no intentar. E como dixeras que tiñamos que facer, Antón? Hai que limpar isto porque pode haber pollo. Sí. Que queredes decir con pode haber? Que seguramente No, eu preguntaría que queres decir con hai que limpar isto. despexar. Chavales, Colleronme entre 5 e mataronme. Pero Eu este estou es... pinzado pola torre. Nah, non te preocupes. Esto Vamos a ver, onde está o... ten solución, non pasa nada. Onde está o dron? Xa está. Quen Non é lle- o dron? Non lle dispareces. Quen de nós é o dron? Isto que é como... O sea, de drone is Among Us ou como vai o tema? No, agora xa non é Among Us, agora é Fortnite. Correcto. Fortnite impostos. Que non For lle, dro- non lle disparamos o dron? No, deixa como está. Está estuneado. Ah, Correcto. Aquí dentro haberá enemigos, supoño. Vale. Non entendo. Que acaba de pasar? Que me acaban de disparar un pouco. procedimento operativo estándar. Correcto, desplazamento da masa manifestante, non? Algo de eso... Si, de obxetos polo medio. Vamos a É ver que non sei se estou dando ou non, porque non vexo un carallo, caramba. que pasa aquí. Cona. Que hai aquí? Que é isto? Granada cegadora. Ajá, interesante. Munición del calibre 2. Non sei para onde carallo isto. Ya está. Vale, pois en principio xa non hai máis. E agora aquí hai unha caixa, non sei onde, penso que nada, subindo por as escaleiras, onde está a escopeta que precisa de nada. Pero o desactivamos. Que é isto? Aquí hai un fusil de francotirador. Que coño? Estou disparando outra vez o... Esa é a impresión que teño. Plano SASG-12. Sí, Vale, non sei que estou aquí. Ben. Non viñen mal. O único... Onde está o dron de matas? Mima, pero que... O sea, ten que estar aquí ao meu lado. Flora chea. pode ser que Kaine agora comece a entender o que acaba de pasar.
Que coe? Que pasou? Non Pode entendo. ser que non estuviese disparando a torreta ou estivese facendo eu coa torreta. Durísimas declaraciones. Antón era o dron todo o rato. A ver, vos dixenchedes imos xogar a Fortnite Imposters. Bueno, pois Antón era o impostor. Antón era o dron todo o rato. Correcto. E te dei no que curar ainda por riba. Mima. Ai, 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 espera. Ni máis, Espera, nada. espera, espera. Estás vivo. Por que estás vivo? Non o sei. Despois dese descenso deportivo pro. Diremos unha cousa, pareceme flipante que o directo vaya mellor cando teño que cargalo eu enteiro que cando lle mito a pantalla mos. Non o pillo. É dicir, debería de ser totalmente ao contrario. Se o mito eu, debería de cargarme moitísimo máis o PC a mí. Non sei, cousas dos Streamlabs. Vale, pode ser que tenga por fin acceso á sala do chat e que así poida ver por fin se algún comenta algo interesante. Pode ser. Pillaches a escopeta, tío. Pillei o plano. Vale, pois agora o podes fabricar un vivac. Ajá. Vamos a preguntar, Kaina, que é un vivac? E agora xa podo activar Grazas, Mos. o evento. Actualizou os parámetros do mundo. Correcto. Perfecto. Desbravador. Claro, un desbravador. Boa pregunta. Pero que cambiache, Santón? Activei o evento que estábamos facendo outro día. Ah, Ah, temos que volver a facer as misións outra vez. Non, porque eu estaba máis avanzado. Pero é que outro día non sei que a montou, a verdade. Eu. Ou. non Non a montei eu. Sí, que montaste ti. Montou na Dina. Que cojones? E Dinaf sempre que monta algo, Bueno, todo o mundo as montou. Todo o mundo Non. montou. Pero a partir ninguén de... queda... Cando Dinaf monta algo ou alguén, nunca se queda satisfeito. Hostia, que agora están todos os inimigos outra vez. Sí, un pouco de respawn, de festa do respawn aquí. Pois eu vou morrer. Porque non estaba atendendo, honestamente. Ai, que morri. Dieguito puxo algo que foi baneado. Non, Dieguito puxo asteriscos, penso. Ou eso foi o bot que baneou. Non sei. Home, que deberías verlo. O mellor puxo un link. Eso pode ser. Non sei. Eu vexo 3 asteriscos no chat, non vexo que nada este baneado. Sí, sí, Pero pero- se o capou o bot de Streamlabs, igual pode ser, non sei. Bueno, eu vos direi que saiu un error, pois non che sabería dicir. Vamos a ver. Si pinchas sale o clip. Vale, outro día en que misión nos Non, queda? eu pincho e non pasa nada. Nada, pero que igual efectivamente debeu pasar un enlace. Estáme tirando granadas e non hai ningún de vos. Isto é inaudito. E donde vexo os planos que Hostia. teño? Tremendo hichote con a metralladora. En obxectivos, arriba a dereita, en misións de facción, nesa sección, tes Operation Amber Sky. No, eso non é o que eu quero ver, pero... Ok. E aí, podes marcar unha misión, non?
Pero que queres que No, marque o... o que quere ver é como mirar o da escopeta para poder facela. Ah, vale. Eso E, a ver, Diri. eso? Digo, eso, ia dicir que eso temos que ir a un vivac, penso, non? Sí, pero que a mí se me acaban de reseñar un par de objetos que non debían. Marcaches o objetivo ou teño que marcar eu? Marcou o Alcaine ou lle din aceptar. Se eu tamén diría aceptar. Ah, vale, moi ben. Merda, pero non podemos ir ao vivac porque estamos en combate. Bueno, caleo. E temos por aí unha raíz de Mars. Bueno, viñades de sala de estudo de Mars, agora pois vides a ver barbadas. É A dicir, sala de estudo de Dinaz. correcto. Este é o novo formato de sala de estudio, non que os saibades. Efectivamente, e sí. Veñen a estudar o camiño da escopeta. Correcto. Isto se chama procrastinando con Dino. Vale, agora non estamos en combate, non? Pois ben. Cal é o plan? Ir ao vivac que anda por aí. Antón... Vale, estou combatindo e non podo. Eu estou en combate tamén, por algún motivo. Din por aí que Pregunta pasaron por un qué. clip. Paso copio por aquí. Aí xa está. Aí. Isto é o que pasou o día antes. El bárbaro. Boa noite, chat. Boas Farún. Boas, Farón, boas, Mars. Hello, everyone. I'm back. Non sabíamos que estábamos xogando con Albert Caballero, pero... Estou imitando a Kojima. Pois te acaba de sair mazo de mal. Caballero sería... Caballero sería Buenas noches, Vigo. Caballero é o protogamer. É dicir, é Maravilloso. o precursor dos LEDs. O qué? A ver, Caballero, Caballero. é o protogamer, o precursor dos LEDs. Podría ser. Ou non eu me echa pro rotonda. gamer. Mira esta rotonda que fixo. Aparte está ali proto de casa de Dinaz. A rotonda inteligente esta. Monto vivac Es- para recuperar obxetos. Monta. Sí, a rotonda que che di o tempo que fai, a resultados do fútbol e todo isto, unha maravilla, sí, sí. Pero por que Sobre Mos todo está cando morto? vas conducindo. Como? Dormir. Donde carallo estades? Eu estou vendo unha especie de señora morta Estou montando un en vivac. posición fetal coa cabeza metida na auga, non sei por qué. Bueno, cada un dorme como pode. Eu estou intentando facer que saia o paracaídas que non sabe. Buf, non te fíes moito do paracaídas. Levo como 3 mortes así. Sí, dou fe, pasa moito. A travesía de Vigo. Non, é a de Rosalía. Ahora sí que me saí. A rotonda de travesía de Vigo. Que é a rotonda de travesía de Vigo? En travesía de Vigo hai varias rotondas, Sí, pero en plan... Que faga marxe non. Fai accidentes, marxe non. Travesía de Vigo é un lugar super válido. Bueno, Este duro en desde que Only Cars deixou de estar na Mimosa igual non tanto, pero digo... Mal, A ver. drogas, que no sei de que me falan. Te dicía eu que tanta xente xogando ali o... A Yu-Gi-Oh non podía ser normal. A de Rosalía que ten entón hologramas. A de Rosalía é un... Hologramas no, pero... É unha pantalla circular. Unha fonte con unha pantalla circular e eso é a rotonda. E nesa rotonda montarse un pavo
O sea, un día amanecimos cun coche metido na fonte. Con un BMW, creo, algo así. Sí, que ademais vías o vídeo, iba relativamente lento en dirección contraria e non sei moi ben como, pero montou o coche unha cosa increíble. A ver, sabendo que non conducen en Vigo, tampouco sería claro. Sí. Un día, porque creo que en Rosalía máis dunha rotonda, Sí, Vigo, é tres. eu estaba nun bar tomando unha caña e pasaron un tipo ás 5 da tarde. Pasaron un tipo ca ventanilla baixada berreando e derrapando na rotonda. Mira. Dinab. O normal, sería Dinab, o millor. Sí. O que pasa é que non o coñecías todavía, pero era eso. Mm, Mirade, que estou aquí matando xente en modo sigilo. En nin puto caso me procede. sí, pero agora temos un problema. Isto é un crossover con con Rainbow Six. Iso quere dicir que inventaron, bueno, puxeron unha mecánica relativamente nova, no sentido de que aquí hai que romper as portas para entrar. Non se saltar unha casa? E como se rompen? C4. Tedes C4? Eu teño C4. Vale, pois se podes poñer aí. E cubrídevos porque isto non se pode facer así, xira. Se non se pode facer así sigilo, non botaba. Nos xordimos dinosetos. Bueno, eu vi onte dos coches de bomberos que apoian en Santiago Centro, non sei por qué. Bueno, Santiago tamén vos direi, Santiago tamén é unha cidade para recordar, o sea, eu aprendi a conducir en Santiago E ora que? e creo que solo en Santiago me atopei unha rúa taponada por coches en doble fila. Sí. Bueno, escóndome e detono esto. Vale, onde está Dinaf? Como onde está Dina? Ahora Dinaf está aquí. En Dinaf, cúrete, por favor. Tres. Espera. Espero. Que Dinaf está con unha merda de vida. Ah, si, Dinab, estás cunha vida. Ok. Cando que irades? Vale, xa. Xa. Pois que comeza o Vai. rol. Vale, agora. Ui, creo que acabo de... Ben xogado. Pon aí algo de non sei que dunha alarma. Mucho texto. A ver, Pois non foi tan complicado, non? pregunta. Pois xa está. Bueno, grazas por... ¿Es el enemigo? Sí, mire, no sé si se puede asomar un poquito más, porque no le damos con el cañón. Delete. Cantas veces tiveches que decirte iso, Dinaf? ¿O qué? Achégate un pouco máis que non te deu co cañón. Non quero saber. Ninguén quere saber. Especifique contexto e o mellor falamos de algo. Estou cambiando filtro. A que lle estás disparando, mos? Non, están disparando a mí. Matáronme. Mime. Aquí fora hai tres. Matáronme mentre estaba cambiando filtro. É que eu non vexo ningún. Onde estou eu? Aquí fora. Onde estás ti? Sí. Merda, morri. Pero por que apareceron os de fora? Certamente. Non pillei. É que eu non os vin chegar, fixeron spawn directo. Vale, pois se Dinaf nos salva, estamos salvados. Se non, estamos mortos. Dinaf, toda a responsabilidade recae en ti. Tes que sair e Mientras revivir. dis isto, mira como vai baixando a E barra de tes vida. 30 segundos. Pero sen presión. Morreu. Bueno, eu vou cambiar o filtro. ¿Por qué me está? Tedes peña ao redor? Non. Estás vivo, Caine. No. What? Ui, ahora empezou a música chunga. Igual me tiña que ter quedado aí. Espera. 3, 2, 1... Vale. Aprender a conducir en Santiago no Monte do Gozo. No, en Santiago de Chile. Eso era o rock. Eso era o... ¿Cómo se llama? O slalom, chaval. ¡Hostia! En doble fila. Pero por qué
Dios mío, Por porque que estamos acaban, todos mortos? porque acaban de vir os tipos do redor, que ademais son wolves, non son normais. En como, non sei, Bueno, 500 metros arredor, basicamente. Iso, estamos mortos. Claro. Entón había que terse quedado no edificio e defendelo, non? Agora sabémolo. É que, a Teño ver, un o tipo edificio, en a cada principio, o lado que hai que por facer é dentro. despexalo e entendo atopar algo dentro, ou algo así. Pero o que igual hai que facer é despexar antes de entrar. Cuidado coa dificultad. É que esta misión, por exemplo, eu intentei facerla eu só e non daba. Cando sacaron o evento, non sei, fai uns meses. Eu estou rodeado de peña que me está apuntando mentras agonizo. Moi divertido. Pero vamos a Ginaf ver, aguanta. Moi divertido, non sei, pero eso é moi americano. Ginaf non aguanta. A ver, o que pasa é que tamén che digo unha cousa, chegado un determinado momento, xa da igual. O sea, Na cámara de Arcane está conxelando outra vez. Pode O ser. iso, o fulano non parpadea. Arcane está moi atento. vale, eso que comenta Diego está ben, o de facer Fernando Alonso polo momento de gozo. Cágome un pouco. Recordade, nesta aquí cámara. non estamos fomentando que xoguedes ao Colimar Rally polas estradas de Galiza. Ni moito menos. Que o queredes facer? Asunto. Dinaf non está aconsellando que deberías de queimar roda monte adiante. Mira. Vamos a ver. Mima, que hai un huevo de peña. Uy. Coño, hostia, espera. Uy. Vou tirar isto, vou facer isto outra vez. Vale, pero preciso outra cousa, esperade. Eu necesito un filtro. Tedes aquí detrás o Un rollo. filtro, vale che cartón. Onde marquei na A, tedes aquí rollos Perdón. para filtro. Perdón, bueno, eu como sniper estou ao lado da porta, entendo que é a posición Aquí está. correcta, non? Espera, non sei, porque senón vou morrer. Bueno, os filtros aquí son como os botes de gel hidroalcohólico, ¿no? En plan, Sí, básicamente. conforme vai entrando a xente, vas pasando, entón xa... Ides ben de filtro. Eu acabo de No. cambiar. Eu vou no cambiar xa, de feito, que eu estou 50. Vale. Pero tedes de reposto ou precisades dispensador? Pero por que hai de reposto? Sí, Eu estou ben de filtro, hai e cando algúns- que irades, Claro, rebenta a porta. hai algúns inimigos que soltan filtro. Os podes usar como se fose unha granada ou calquera outro obxecto e se te recarga. Ajá, E se entramos no, en vez de pola porta esa por arriba? non sabía. Por donde dis? Vale, parade, non entres. Vedes estos señores de aí? Que señores? Os tres wolves que veñen por aquí. No, non os vexo. Eu non Donde me está? nada. Sí, os que están marcados agora. Sí, vale. Pois esos tres teñen que caer antes de entrar. Alá, hai máis. Mima, parece que estamos sendo non. tácticos. Isto de aquí, Matar xente a distancia, dices. Creo que sei facer eso. Uno. Vamos a suspender unha por eso e outra por... Vale, e agora Non. os tres seguintes. A min no exame o que me pasou foi que conforme saio do Isto- recinto ferial, isto é drone, non? Sí. Tede cuidado, Malo. non disparedes. Malo. No, no. Simplemente Eso é un drone, sí. xa non hai droga. pois eu Ya, conforme no como se chama, no exame de conducir, conforme saio do recinto ferial, me topo cun coche con que empeza a sonar a sirena da policía Que foi eso? na Obra. rotonda. Mime. Xa vos dixen que non había droga. E ti, joder, outra vez.
cando me dou conta, digo, vale, por onde ven a policía para ceder yo paso? E cando me dou conta, miro a miña dereita pola entrada da rotonda e está aí o coche da policía coa sirena posta e eu digo, aí está o coche de policía. E aprobei ese exame. Eu tiña che medo, profesor. Técnicamente non é unha infracción. Porque eu estaba dentro da rotonda. A sirena das ambulancias e da policía e dos bombeiros Arcaíno, corta para atrás, que xa tirei non xustifica que non permite que deixen de seguir o código de circulación. No, tens que ceder o paso todo posible, pero non te podes saltar nin semáforos nin hostias. Claro, y eles en teoría tampouco deberían. O que pasa é que, claro, entende, o sea, digamos que se fai unha concesión, pero eles en teoría tampouco debería. Va a reventar eso. Vale. Que carallo pasou? Ok, vamos para dentro. Everybody do the locomotion. Eu terei máis filtros aquí. Estou cambiando as granadas aí. Pero canta xente hai aquí. Moitísima, hai que ir pouco a pouco. Alcaine, teño unha pregunta. Por Sí. que o francotirador entra no edificio como se fose de asalto? Porque a vez que non entrei morrín. Entonces dixen, vamos a cambiar a estrategia. Sí, a ver se podo morrer antes. Sí, o... Matei a 3 tipos. Bueno, cuidado. Uf. Vamos a ver. Esto súbeme a resistencia, ¿no? O sea... Pero... Vale. Un becabio filtro que teño un 30%. Uf, no me gusta nada este sitio, porque como que... Está muy oscuro para ver normal y está muy luminoso para ver coas gafas de visión nocturna. Sabes que pasa? Que teño o 18% de filtro e vou morrer. A mí pásame algo parecido. Así que vou ter que volver para atrás e volver a entrar. Porque senón é que vou morrer aí dentro. Pero mira, ¿dónde estás? Indo cara a máquina dos filtros. Antón, hai aquí un ao lado. Ah, que sí. Pero... ¿dónde cojones saíron estos? Pero vamos a ver. Joder, puto Antón, sempre liando. Podíamos coordinar incluso... No, non dixen nada. No. ¿Cordi qué? Shit, my filter's spent. No, eso no computa. Esperen, quedan detenidos. Computer says no. Venga, veña. Vale, non morri. Vale, eu morrín arriba. Vale, hai dous fulanos, está baixando un. Vale, vexo. Luego de centro de exámenes xa éramos máis pro. A mí dixo me parte cando pollas. No, a min xa vos digo, eu non... Por onde non lle subiches? cedín o paso... Xusto enfrente hai unhas escaleiras. Onde estou eu, ten cuidado que hai un fulano. Teño bugueado o contador Ese. de resurrección. Pero, por que coño? Hai tipos ao redor da casa. Estou intentando topar as escaleiras. Vale, eu estou intentando ir a por Dios. Dime. Teño bugueado o contador. Rollo, aparece un 0, pero eso non está a 0. Gústame como reaniman. O sea, a animación de reanimar neste xogo é interesante. Vale, aquí estamos iño.
Hostia. Tinaf está morto. Pero switches. Sí. Eu estou escoitando tiros, pero non sei se son arriba ou aquí. Arriba hay Aquí, tipos. son aquí. O sea, arriba donde estoy eu, vamos. No segundo piso. Tiro granada. Tira granada. Vale, un morto. A ver, los semáforos de ámbar tengo un poco de... Unha esquerda. Que me está tirando? Xa está. Vale, non manexo moi ben Limpo. o rollo. Como ides de filtros? 66. 58. Atopei o fulano. E a que viñamos aquí a todo isto? A falar co fulano este que está comigo, pero non lle escoito un carallo. Eu teño o volume isto. Dinaf non o mates. Correcto, Dinaf se acaba de sacar un selfie. A ver, entendo que agora vas sen mancas, pero tampouco era para presumir. Como colles o teléfono? No, estoy investigando esto supuestamente, pero no entiendo. Holy Mother of God. Vale, pois xa está. LOL. Correcto. Existe unha tecla que se chama confirmar. You're Morgan? Yes, thank God. They were forcing me. They said they would kill me, my family. Relax, I'm here to get you out. But we're gonna have to destroy this facility. Hai que destruir a They all planta. function the same. I can show you how to cripple them, you know, without blowing us all to hell. That's definitely Okay. preferable to the alternative. Entón, a este tipo hai que... Non o podes matar. Deixa un padre. No, Contén porque dixo a que había túa que reventar. potencia de lume en forma de escopeta. Dixo que había que reventar a fábrica e iba a tirar unha granada. Correcto, hai que reventar a fábrica, non a súa cara. Just need to get Morgan out of here. Teño un 20% só de... Penso que hai que sacar o fulano, que quedou arriba. Como que hai que sacar? Hai que volver a falar con el. Mira, Non entendo. Este xogo é demasiado difícil para min. Pero dixo que había que reventalo. Baixei, reventei o emisor de gas e agora hai que volver a falar co fulano a ver como conta. non sabedes que en todas as partidas que botamos este xogo son en modo The difícil, factory's ¿no? down, but there's still gas everywhere. Teño unha lixeira idea así. Eu iba a decir unha cousa. O selector de obxectivos deste xogo non podía ter un modo Stay on my fácil. back. I am right behind you. Let's get going. Isto non é un juego, mira. Obxectivos como non mates o NPC. Eso serán complicados. Ese é máis A jodido. ver, mira, foi difícil non matar ao NPC sendo americano. Ahora se te tivemos que cambiar a nacionalidade. Iba a facer un comentario moi vasto, pero iba a ser de bastante mal gusto, así que... A ver, non lle des con certa cousa na cara. Mira, xa o falamos antes. Por menos en directo. Logo cando os matemos, lle das todos os pollazos na cara que queires, pero agora estamos en Que... directo. Na provincia de montaña... Temos que lavarlo aquí arriba ahora. Xa dicían en Team America, tío. Freedom isn't free.
Bueno, conste que como personaxe é xaponés, tanto. Eu estou aquí subcontratado. A ver, pero é como Gran Torino, que todos son moi americanos, pero un é polaco, outro é italiano e outro é irlandés. Aquí abaixo hai xente, Diría que hai bastante xente. Pero onde hai? A ver, manda o pulso ese que te di. Xa está. Mime. Todas esas flechas son xente. Sí. Que flechas? Interesante. Hostias. Shit! Oh no! Ah, hai que... Ok, proceder. Vedes ese que está aí? No. Nada. Teño detrás dun piñeiro, vale. Pero, bueno, largolle un tiro se o deixas marcado. Onde quedou fulano? E viva la rosa. Hasta aquí. Vale, acabo de alertarse. Tede cuidado. No. Nada, ella. Aí veñen. Para a animación se acaba de buguear un pouco. Parece que lle acabo de meter a navalla polo cu. Vale. Pero... Tamén vale. Vale. Aí te descatro. No, cambia. Pinches tractores. Uf, matáronme. Que coño? Bueno, eu son feliz de ter descoberto que este xogo ten chat. Pero que estou face? Creo que me estou bugueando un pouco. A ver, ese tipo, o tipo que é o obxectivo, hai que matalo ou defendelo? Hai que traelo ata aquí. Vale. Vale. Vale, isto xa dixo. Vale, ok, gracias por avisar. Entonces, este non, a verde podo matalo. Ok. Bueno, pois... Bueno, creo que está todo o mundo morto, menos o NPC. No, Vou avanzar tamén. Quen é este tío? Que é este? Este é un civil? Esos son eles, normal. No, pero aquí ao teu lado hai un... O NPC. Ah, é o N... Ah, hostia. Non o mates, non disparar. Apúntate aí na man. NPC, non disparar. Pero iso gracioso de todo, que cando Dinaf matou a ese NPC levou un traxe de Wildlands, que era o traxe de asasino de Assassin's Creed. E lle saliu unha notificación que puña tu antepasado non mataba... Quen é ese? Ah, un civil. É un pouco como de... Lenny Blanco, Carl Negro, ¿no? Como me puiden... Teño que cambiar xa o filtro. Me pasa. Vamos a ver. Pero onde carallo? Eu acabo de ver unha cousa de que se podía cambiar. Ah, está aí, joder. Hai un maquinito de filtros aquí, sí, ¿no? En teoría, sí. Pero que está dentro da casa. Non sei onde está o tío agora. No, no. Dentro da casa hai un filtro para coller. Ah, hai un filtro para coller. Equipamento... Bueno, I owe you my life. Dinav, tes os filtros ítem na roda rápida. Let's No, hope. eu non teño tal cousa. Pois... Vai ao Debería. inventario, parte da Legion, this is mochila. Over.
Uf, We got Morgan. He's out of the gas production game. Em, He gave us good intel on stopping the facility, but it seems there are others. Okay. I'll send updated locations as I get them. Copy. Out here. Pois misión ala. completada. Que fácil foi. Iso, sí. E que eu creo que non teño o obxeto en cuestión. Bueno, para que estábamos facendo todo isto? Ni idea. Non me miredes. Eu non dou as ordes. Só executo. Isto debe ser a experiencia máis pura do soldado norteamericano. Non ter ni idea de por que carallo estás matando a tanta xente. Vale, ahora temos que ir a un sitio que está... aquí. Reach the Auction Select View. Un pouco, sí. Aquí. Vamos a ver. Que Dinafe está perdido no medio da montaña? Non pasa nada, a estas alturas non penso que ninguén este sorprendido por iso. Agora teño na cabeza de freedom isn't free. Legion, this is Nomad, over. Dr. Ballard needs gas samples. Dinafe está a 5 kilómetros. Sources point to Coño, nos está falando Lesión. chassis factory Lesión é here in un dos Sparkle. personaxes de Rainbow Six. Identify and steal one of those vehicles and bring it to Dr. Ballard. If you are detected, É un tipo que... Sentinel will non sei se relocate é the entire shipment and coreano ou xaponés, non teño moi claro. And the rest of the stock? Que é un cabrón que flipas, é un personaxe que te deixa poñer trampas de pinchos, que son unha especie de mini pinchos que pon no chan e se pasas por riba te pon sangrado. É un personaxe bastante asqueroso. Bueno, Vale, a ver. Objetivos. Vou a repoñer obxetos aquí no viva. Vale. eso faise automático, non? Si, no momento que te metes, sí. Mola meu obxecto que teño que siluete todos os enemigos en vermello. Bastante guai. Vale, en principio sí. De cando me digades, oye. Un segundo. Joder, bueno. Dadme un minuto que vou a por agua. Volvo. Vale. E podo craftear. Podemos craftear movidas. Vamos que fai isto. O que non teño máis material para facer C4s. Quedanme 2. Se alguén lle interesa craftear C4s, Eu craftei un par deles. perfecto.
Dios. Oxe, teño sono, macho. Eu tamén, todo real. Eu levantei mas 11:30. Cabrón. Eu a que hora me levantei? Sobre as 9. O que pasa é que deiteime un pouco tarde. Metí con un amigo na droga e están arrastrando de volta. En cal. Monster Hunter. Hostia, pero meteuse a saguísimo o tipo. Eu merquei no daquel. Eso xoguei cando xoguei con Bosco. Teño que voltar. A mí pasoume parecido, solo que agora, pois eso, este amigo meu empezou con Monster Hunter e entón volvín. Ya estou. Que estaba collendo galletas. Crucial. Joder. Estaba collendo campurrianes. Non che quedan de chocolate ou que? Non teño. F. É dicir, teño chocolate, pero un chocolate de tableta. Confira as súas informações na página Seu Amor. É verdad, por que só me puxo o videoxogo en castelán? Dame un segundo. O que mola telo en brasileiro. Hostias, eso digo eu, o sea... Vamos a ver, Ubisoft. ¿Cómo te explico esto? Onde temos que ir? Había que leer un rollo e agora supoño que xa non lo marca. Ah, non lo marca. Temos que saber onde carallo é. Hai que atopar o sitio da foto no mapa. Na provincia Whalers Bay. Si, a provincia Na onde fábrica de estamos. chasis terrestres. Estamos na fábrica de chasis terrestres. Porque eu teño o texto en castelán, pero o audio en brasileiro. Bueno, maravilla. En principio a cousa que é aquí, non? A ver, sí, pode ser. Que este sitio Sí, son, sí, né? está na fábrica. Sí. Eu penso tamén que hai. Pois vamos a ter. Pois vamos a ver. Que pasou, Dinaf? Oye, un helicóptero, o sea, podemos chegar antes. Dinaf, levas a túa famosa, ou xa debería de ser famosa, Desert Eagle dourado? Creo que non teño semellante arma no meu inventario, pero... Como que non tes semellante arma no teu inventario? Eso quese como dicirme que non tes escopeta. Levo nunha ametralladora. Xa estou feliz, xa cumpri os meus obxectivos. Vamos a ver, pero que pasa aquí? Deches metido os filtros no menú rápido. Buah, quen está morto? Por que está morto Mos? No. Eu non, está morto Dinaf, porque Está morto. intentou meter unha granada dentro do helicóptero. O normal. Vale. Bueno. Dinaf acaba de decidir por intentar trolearnos. En serio. E agora teño que... Instant karma. Teño que curalo eu. A ver, baixo. Non fagas a mítica de irte sin min. Mos. Non, home, non, tío, porque me tomas. Vamos, porque...
A ver, Dina, que te estás entablillando a perna. Digo, agora vai coxeando todo fodido. F por Dina. Grazas, Dinam. ¿Dónde era? ¿Cuánto? Está por aquí, ¿no? Ah, no, para lá. Non deberíamos estar disparando, ¿no? Sí. Se queredes que non nos maten de primeira, sí. Esto coñecido como sigilo. Sí, bueno, ti dalle 30 segundos. Estupendo Dinam, ametralladora. Drone. Hostias, se algo alerta os inimigos, fuxirán cas mostras. Está fuxindo. Penso que O sea fallamos, entón. que xa está, ¿no? Bueno, polo menos aquí hai unha arma. Por algún motivo morrín. No, como rato que este me va a dar. Parece que había un... Que só queda Alcaine. Oh, estás todos mortos. Oh. Fixemos unha execución de Sisir un pouco regulera. Verdadera mal, o debería dicir porchenoso. Digo que sei que me sisiraron a cara. Aquí van a xexilar uns helicópteros aí de puta madre. Uf. Todo isto é moi... Hai moitísimos problemas aquí ahora mismo. Isto non pasaría se Dina levase boia. Non nos pasaría con a Desert Eagle dourada. Correcto, non hai nada como un tiro de calibre 45 na puta cara. Alias a Golden Gun do GoldenEye. Iso é o que nos susurra polas noites sin ampa. Eso que está marcado o helicóptero, ou non? Non sei. Oh shit. Boy nice back. Que aquí hai moitísimos inimigos. Cal é o objetivo? Espera, eso que estou indo en... Sí, sí, é que aquí hai varios drones tamén, e un helicóptero e as de Dios, é dicir, este sitio é consistente. É dicir, meterse así a machete... Helicóptero fora. A ver, aquí hai un objetivo, así que supoño que hai que ir aí. Ups. Un dron. Vale, a ver, parece que podemos salvar a Dinaf salvando ao soldado Dinaf. Capítulo 2. Vale, o dron e dos móviles. Sí, joder. Host... Imos fuxir un pouco. Como imos de reposto?
porque aparte non sei como ides vos, pero eu da mascarilla lo un pouco xusto. Hai aquí, Vou 30 e non sei onde estades. Ah, estades aquí. hai aquí a 100 xusto metros. para cambiarlo. O que pasa que hai que matar os enemigos primeiro. Pero o dron lle podo tirar o rollo de stunear e xa está, pero... non sei como facer. Uf, aquí hai unha torreta tamén. ¿Qué coño? Hostias, hostias, hostias. Su puta madre. Vamos a ver. Morto. Vale. Estou nunha situación bastante graciosa ahora mesmo. Teño que rodear porque senón non vexo. Para ir ata vos, dame un segundo. O problema é que este señor... Aí. Vale, xa está, caeu. Non lle disparedes ao dron. Jesús. Jesús. A ver, vamos a ver. O dron caeu. Uf, matei, pero matoume un destes de... que vai contra Senteiro. Este é un follón de situación ahora mesmo. Merda, morri. Vale, claro. Vale, aquí onde estou eu hai un... Aquí isto está bastante tranquilo. O problema é que eu agora mesmo non sei como moverme exactamente. Hostia, non mira a Dinaf cargou en a caboina. Vamos a intentar movernos. Wow! Filters in. I need another stand. Merda, sei. Joder, que se me vai acabar o filtro. Hai peña morta por aí, mellor. Damn. Filter's done. Nada, que vou morrer. Como non chegue ao rollo do filtro, estou morto. Que? Tres filtros... Dos outros. No. Non sei como coño se entra a este edificio. Correcto, xusto por o lado contrario onde estou, maravilla. Acabo de matar a un tipo aquí. Igual ten un filtro. No, pero é que non sei como se entra aquí porque tens que pasar con unha chave e non se pode entrar así como así. Vou morrer. Bueno, pois morte por filtro, a vida dura. Aquí non sei como se... Amigo, se probas a subir, fillo de puta, igual non morremos. ¿Qué que me acaba de ver? Vamos a ver. Hai un tipo co pelo azul intentando escalar un edificio. Ah, vale. Vamos a ver, o sea... Que me está tirando? Uf. O problema do fume xa non é que che mate, que tamén, É que non ves un carallo. é que non é un carallo. Entonces, se alternas, bueno... Claro, que cando hai que meter visión térmica, imagina. Sí, de feito eu por fora estou casi sempre ca visión térmica. Moi ben, grazas, Xo. Grazas por tanto. Grazas por non abrir o paracaídas.
A ver. Tenme aquí un dron ocupado. Eu estou chegando porque apareci no vivo. Isto era que hai que sacarse unha foto ou que? Onde está o dron? O dron se está chao. Quen o matou? Un de vos matou. Ah, é isto That daqui. must be it. Gotta swipe it from under their noses. Pois xa está. Eu prometo vos que nestas misións non estou entendendo absolutamente nada. Nada, entrei a un edificio e saquei unha foto a un rollo. Verde. Entonces, Opcional, destruir os restos de vehículos de Sentinel e temos que roubar o vehículo que leva a mostra. sí, básicamente todas as misións son entrar, despexar e coller. E seguir, xa está. Iso é o que... Vale, temos que roubar un vehículo e reventar o resto deles. E cales son os vehículos? Imagino que o vehículo estará metido no... Uf. Este... No, vale, acabo de reventar un dron pequeniño. Estou Que arma chegando. hai aquí que me estaba mostrando? Que hai que cargarse montacargas. No, verdad? Supoño que o vehículo non é o chimpín. Non! Hostia, se non morri, increíble. Este de aquí que é o vehículo que tengo... O que está marcado con rollo verde, imagino que é onde están as mostras. Vale, sí. Hola. Era ver un dispensador. Que levas un puto tanque. Sí, pero por dónde coño se sae de aquí? Bueno, igual me acabo de buguear que te cagas. Dinaf, eu que ti cambiaría filtro, Donde está a máquina dos filtros? Aquí, Aquí pero no penso se que ve, hai que abrir. aí. Aquí no contenedor este. Que hai unha aquí Aquí hai un. onde está Arcaine, pero penso que hai que pasar cun cadáver pola porta para que se abra. Ah, Pero que vou coa chave. Pero... Ah, vale, que non hai que entrar dentro, joder. Bueno, pues... Deixo que ¿Dónde está o rollo? Non é Que isto. rollo. Ah, aquí, estaba aquí, vale. Pero... A ver, que pasou xa? Están reventando. Vamos de paseo, pi, pi, pi. En mi tanque nuevo, pi. Vale, están reventando unha puta torreta. A ver, Dinab, non Non? precisarás axuda para conducir eso. Que queres conducilo ti? No. Ou disparar. A ver, o que non sei é se me van a sair inimigos no camiño. Pois non che sabería dicir. Hai un outro vehículo por aquí. Eu estou buscando o resto para reventalos. Esa música de acción de repente. Pode que acabe de alertar algúns tipos. Pero se estás a 2,4 km.
Mira. Por aquí non vai. Eu acabo de desalertar a algúns tipos. Hostia, vale, pero que me persiguen con... Me persiguen con vehículos tamén. Necesitas alguén que dispare, Dina, pode ser. Pode ser, pero non sei se chegades a tempo ou se non me será máis... Opa. Eu estou a 800 metros. Se non me será máis cómodo chegar... El que acabo de decir ya de nada si suscitas papel. Mira, pero é que me acabo de teletransportar ao vivo que ainda estades no quinto huevo. Que viva, que eu estou teletransportando a nave, intentando cubrilo de alguna forma. Antón, eu teño que traer para aquí un vehículo. Na cuestión é que Dinaf está facendo o que mellor sabe facer, que abrirse paso a escopetazos en Estou solitario. tendo moitísimos problemas. Pero porque hai moitísimos problemas. Porque teño que darme bombo de algún xeito. Dina, para quieto, para. Sí, estou parado. Grazas. Estou parado. Aí estamos. Vale, eu estou Esto chegando é todo. co helicóptero. O malo que este helicóptero non podo disparar eu. Pero con ese que estou vendo aí penso que sí. Maravilla. Bueno, esto como Need for Speed pero con escopetas, o sea... Deixasme pinchar a min, Dina, poño aí un temazo. Oh, acabo de me matar. Pero o tipo de aquí se quiere morrer, joder. Vamos a ver, señor. Correde. Esto es muy gracioso. Pero... ¿Ve este tipo? ¿Dónde coño sigue? Wow. Hostia. Hostia puta, a ver. Ah, correcto, por ahí un helicóptero. Correcto, ti corre para adiante. Sí, no sé a dónde caralho vamos, Sí. pero... Da igual, eso es segunda prioridad. ¿Cómo coño se Cago sube en un... Dios. Pero ainda teño un C4, podo tiralo, C4. Hostia. Vamos. Espera, Antón. Si dou unas rodas. Non sei onde está esto. Estamos nun monovolumen sendo perseguidos por unha serie de jeeps. Toma tralla. Jodín a un, Mira, non imos comentar o que acaba de pasar. Quédate aquí a nosa travesía. Vale, ok. Fondo norte. Co protocolo habitual. Daño colateral. Este xogo é buenísimo. Sobre todo porque vamos nun bono volumen. Habrá algo máis por aquí? No, Dino. Mal sitio. Uy. ¿Qué me acaba de pasar? Mal sitio.
Sí, pero espera. Pero que te acaba de pasar de qué? No lo tengo muy claro. Misión fracasada. Como que no he conseguido Como que asegurar misión el... fracasada. ¿Qué me estás contando? Pois que hai que asegurarlo de novo. Hay que reiniciar la misión. Bueno, pero vamos no monovolumen que dá sorte. Temos que volver a A secuestrar. ver si chegamos onda a estes. Porque Hostia. o Sin monovolumen, morrer. Vale, pero hai que volver a facer a base inteira. o monovolumen este está pedindo papas, Cuidado, Alcaine. É un bo monovolumen. Alcaine, vais ao Oh, monovolumen. shit. Xamais abandonarei a un vehículo que nunca me abandonou a mí. Mis dieces. O mellor do puto videoxogo. Mis dieces. Ai, Dios. Deberíamos seguir a Antón, non? Creo que temos plans. Pero sabes que non ten Antón? O monovolumen. Efectivamente. Este é un civil, non? Os científicos non os hai que matar, verdad? Non, porque se matas 3 te pon a misión fallida. Pero... Hay que reiniciar, hay que darle a reiniciar. Hai que darlle a reiniciar e hai que volver ao vivac. O non? O vivo non sei, pero darlle a reiniciar, sí. E quen lle dá a reiniciar? Dame un segundo, que estou no medio do sitio. Podo pillar skills, non sei que skills comprar. Estou dando unha volta polo campamento. Mima, alguén está masacrando a Mos. Xa non. Que xa non podo romper a reixa. Hostia, colega. Vale, agora o dron sí que vai reventar. E agora sí que podo reiniciar. Pensad un segundo. O dron sí que me reventou. Reinicio campamento, vale. Reiniciamento. Perdón por decir paridas. A ver, estamos nun vivac. Nina, levas a escopeta con silenciador? No me consta. Sabes como se modifican as armas? Mais ou menos. Onde está o vivac? Ou non estamos nun vivac? Non estamos. Correcto, pois é o que hai. A vida é dura. Vale, Entón, Pois. comenzamos por aí. Bueno, si queres que Franco tire algo, avisa. Estaría ben saber cales son os vehículos que hai que reventar. Conste que os vehículos son opcionales, pero supoño que están por aí. Que eu, verdade, non vi ningún, non sei como son. Estou crítico de gas. Eu só vi o de Dina que era un tanque tremendo. We got one dead. Hostiles in the area. Vale. Cuidado agora. Vale, se nos cargamos a 3 científicos perdemos a misión, pero se nos cargamos a un, We got signs of hostile. a ver si ten un filtro. ¿Qué pasaría?
No, parece que non ten un filtro. Así, cando xogo, creo conveniente Need to deixar get that de vehicle back. poñerme a cobertura, que non é. Igual estaba mal. Hostia, hostia. Vou a palmar. Pero onde están os inimigos? O sea, eu non vexo... Pois por aí repartidos. Vexo muitísimo pollo. Joder, o dron. Sí, vexo. Me acabo de poñer. Antón, atende o chat. Que pasou? Correcto, temos un suscritor por aí chamado Pido Galego, moitas grazas. Perdoa que non atendo un chisco máis, pero hai un dron moi mal educado que nos está interrompindo, está a comentar esta suscripción. Nos estatutos do comando non era cada vez que era un suscriptor Ignacio tiña que quitar a camiseta ou algo así. Sí, na verdade que me consta tal cousa. Eu creo que sí. Pilaf, procede a poñerte modo sexy papi, por favor. A ver... señor... O dron de aquí me está tocando a morar. Señor, cálmese. E cada vez que dispara o dron é como se estivesen martillando. O sea, non sona disparo, sona que te está martillando, tío. Nivel. E reventamos o puto dron. Ah, sí, pero hai outro. Nivel. Conste que é un pouco fodido de filtro agora mesmo. Vale. Entón, nese edificio hai máis xente. Bueno, vale, xa... Hostias, matarme. Misión Misión fracasada. Non, porque se viraron co cargamento do vehículo. Not this shit again. Coño. Gotcha. Pois na, seguinte intento. A ver. No, un ping no. A ver. Aquí. Joder, primeira vez casi o pasamos e agora? Vexo a Dinaf con cara de desesperación. Pero sen embargo sigo vendo a súa boina igual de recia. A boina nunca decae. É recio un eufemismo para. Tira, estás empalmado entre xogamos. Boa pregunta. Bueno, non sabía que te poñía tan contento xogar con nós, pero vale. Eu non xuro. Provoca disparar unha escopeta unha erección. Abrimos debate. Pois espero que non. Vamos a ver, esto de aquí pasa algo si lle disparo. Wow. Vale, pasou? sí.
Parece que sí. Ya. Eso es. Atopé o dron. Como dicía o vídeo aquel Vale. de Borja Pavón, no es culpa mía, tengo un verdadero problema con eso. Está saindo vehículo por arriba, atended, Ah, vale. Está marchando, sí. Calquei un tiro de blindaxe, pero non sei se pode facer algo. Aquí hai un puto helicóptero ahora mismo, e eu estou sin o lanzamisiles. Bueno, it happens. ¿Eh? Ah, pero que esto funciona así. Fillos de... Pois imos ter que repetir a misión entón. Sí, porque non lles chego, Eu teño su fusil, así que coño. Fracasada. Un clásico mission fail de toda a vida. Vou intentar recuperar o lanzacohetes. Claro, é que é complicado. É Pero ahora saber que sabemos objetos por os qué- tes que facer e que Por que obxetos estradas hai, non? se recuperan no vivac. ¿Cómo sabemos por qué? Estradas hai. Más o menos. Si tivera posicións, sí. Vos tú estabades vendo, non? Mais ou menos. Vale. Lle poñemos unha trampa e xa está. Hai que matalo ou hai que capturar? Hay que llevarse o coche en cuestión. Vale. O tipo Helicóptero. Buf. Xa no. tipo se viu por aquí. Bueno, isto igual sixilo non foi, pero A ver, o normal, esto todos los días, ¿sabes? O sea, un helicóptero cae, atopa o rei dos xíbaros, embalsámao e sube o helicóptero e o cadáver do piloto nunha balsa, O tipo pirouse por esa saída. Que non quero marcar bueno, iso. vos sabedes que isto que estou contando é unha historia real, ¿no? seguimos misión fracasada, Que sí. Pero non reiniciou. A mí non Sí, me reiniciou. non se reiniciou, non? Non se reiniciou ou volvimos a fallar en tempo récord. A ver, podría ser tamén. Mira que splash de sangue ou matar a un tipo ca visión térmica. Graficazos. Este é o contido polo que pagamos. Gracias Ubisoft. É o futuro da nova xeración de gráficos. Iso. Vale, eu vou ir un momento vivac, vou coller un helicóptero. Eu ainda sigo esperando a que en algún videoxogo en algún momento lle dispare o estómago a unha persoa e se vexan as tripas, pero iso nunca pasa, entón, pois. O que se chama grandes aportacións culturais. Non quero montar a vivac. Pero sí. Ah, pero ti sí, vale. E agora, o seguinte paso sería que disparasen as pelotas e reventasen, pero bueno, eso xa o deixamos para a Red Dead. A ver. No teño... Podríamos abrir un debate. É necesaria... son necesarias as físicas nos testículos dos personaxes? Por suposto. Vamos a ver, eu creo que si Red Dead non tivese físicas nos testículos dos cabalos, eso tería arruinado por completo a experiencia da soga. Dos personaxes e dos vehículos. Por certo, Dina, Dina Farcaine, por se non o sabías, en algún momento te verás arrastrado ao Red Dead. Isto xa por descontado. Pois...
É o que hai. E verás a Dinaf. Non sei como se chama o que fai Dinaf. Non sei como se chama o que fai Dinaf, vale. Dinafear. Xa. Ten metalita. Bueno, que hai que facer? Pois de momento intentar non morrer. Super sigiloso. Que Dinaf está todo o facendo mundo. focus na pantalla. Está facendo zoom in, zoom out. Ah, ese helicóptero... Ah, vale, era noso. Vale, ok. E non, Hostia. Oh, e non te estou xulgando que eu tamén o fago ás veces, pero... Vou intentar ir cara a saída e a ver se pillo. É que o helicóptero son uns paisanos que despegan dende o propio sitio. Quedan por aí a tocar os huevos. a Vedes, tomar polo cu. Quen hai aquí? vedes o por si tipo que chama acaso- reforzos? Ou xa o mataches? Non sei... Estou agora Hostia, aí concentrado. vai o coche, aí vai o coche, aí vai o coche. Sí, pero Aí non ven o o pillo. boi. Non o dou pillado porque está a tomar polo cu xa, eu non teño vehículo. Boa pata. Non hai un intentei vehículo na conseguir entrada. un- Hai un vehículo onde estou eu. Se che vale... Non, pero xa non chego nin de coña. Uf, que va. Non chegaste, non chega ninguén. Hai un vehículo aquí. Oh, man! Podo roubar. A ver. Pero con esto non sei se vou chegar, pero... Ha vuelto a empezar. Non, non me dou tempo. A reiniciar. Bueno, pero o importante é os amigos que fas polo camiño. Bueno, quen reinicia? Xa lle vi. Sí, o dille F2, pero non fixo nada. Ah, estáme vindo agora o voto. Vale. Si estás morto, reiniciar a misión. Revives. Un tal Lexo Anzaled nos di por aí hello there. Hello, Moi boas. General Kenobi. Bueno, ganear por falar en inglés. A ver. Bueno, a ver, el concepto. Espera, estás movendo... Ah, non, non está movendo. Cal é A o, ver... cal é o plan? A ver, o plan é... Tedes claro cal é a saída que toma? A última vez saiu por aquí, pola carretera esta. Vedes onde está o punto A? Sí. Ben, pois por aí sai. O sea, por trás, pola banda de lá. Non vexo unha mierda. A ver. E o que vou facer é chamar ao Vivac, sacar un helicóptero e ir ata vos. Así que non chamedes atención todo. Dame un segundo. Alcaine, ti tes Franco, non? Sí. Vale, localizas o tipo que ten o que tira a alarma, o que ten unha especie de onda na cabeza. Gustaríame dicirche que sí.
Pero entre o fume e tal non se ve nada unha mierda. Por onde se supón que ten que estar? Pues, por aí é un NPC como os outros normal, pero ten como 3 rariñas e como icono de cobertura. Ah, creo que sí que o vexo. Donde? O sea, 3 rayiñas... Pon Ah, unha vale. marcadina. O comandante o... 3 rayas tipo Mira. icono de cobertura, non 3 Aí está. rayas horizontais. Acabo de poñerlle unha en riba. Ok, perfecto. Vale, Pois pois... vou no liquidar. Vale, pero antes mira que non o vexa. Que non o vexe ninguén. Vale, sí, operador de radio, sí. Bueno. Ok. Vale. E a outra saliu por aquí, por esta carretera. Xa non hai o tipo. Ben, Ok. pois agora Dinav bótate un pouco para atrás e ven cara a mí. Estou sin filtros outra vez. Vale, e que fago? Non sei, hai a metralladora ou algo. No, este helicóptero non ten. Ah, colletes o helicóptero malo, que non ten a metralladora. Pois F, eu podo disparar, penso que sí. Bueno, pois Dinav se ven comigo igualmente. E agora, pois, empezado a montar rollo. Nós temos... Que acabo Wow. de... Que pasou? Eu non fun. Non sei. Ah, Mos colleu o vehículo. correcto. Mos recolleme aquí, ó. Non te vexo. Esta mierda se pode centrar para disparar. Onde estás? Vale, o tipo efectivamente está Estou saindo indo por aí. E dicíamos que hai que roubar este vehículo. No, Depende. o vehículo que hai que roubar eu creo que é o que temos. Sí, a mí ponme... Hostia, destruiste es un vehículo dos que hai que destruir. Outro. A ver, estou intentando de verdade centrar esta mierda, pero é Vou complicadísimo. palmar. Vou palmar. Polo filtro. Ah, no, chejo. Aí está. Arranca. Señor. Listo. Dina, por favor, podes proceder a cantar a cabalgata das Valquirias? Ah, palmei. Palmei con Pam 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 pam. Y pam pam. Y va el padre y se muere. Ah, no, espera. ¿Puedes poner... ¿Sale algo bien? Sí, sí. Ah, no hai. Ten que chegar aquí o rei dos sigilos ensinar como se rouban cosas. Debe ser a primeira vez na vida que iso, verdad? ¡Ey! Joder, estánme aquí masacrando. Eu intento chegar hasta ti. Ah, xa ves, estás longe de carallo. E a ver, aquí hai outro señor, pero non sei. Eu pensando que Antón e Dina estaban me escoltando. Andamos en... Ah, non, simplemente estaba disparando aí, mentres Dinam cantaba, e cada un ten a súa parte. Dinam a parte musical, e a parte explosiva. Correcto, hai quen pide por aí puntos na canle de Mosín. Están xogando en serio e todo, bueno, tanto como en serio. A todo isto que pasou con misión.
Anda, mociño, levando o coche. Ah, que o que morreu é Dinaf. Sí. Claro. Pero por que morriches? Que coño fas aí abaixo? Pensé que estabas comigo no puto helicóptero. Vamos a ver. Eu baixeme do helicóptero en algún momento. Eu vou aquí facendo parco, que jodes. Ese é un helicóptero. Recollidimo aí, ó. Hostia puta. Moi ben recollido. Seguinte parada. Batí valías para o conductor de Vitrasa, entón. Non vos preocupedes, que isto se está feito. Así da justo. Me cago en Dios. Más facendo o carrito. Pero onde carallo estou? Onde está Dirap? Es que para reventar o vehículo hai que teníamos que volver a empezar. Jesús. Merda, quedoume un. Pois morri. Civil muerto, rango 4, bueno. Si matas a otro civil, la misión habrá fracasado. Bueno, vamos a ver esto. Bueno, vamos a ver. Non sei en que momento todo escalou a este nivel. Habla con el Dr. Ballard. That Ah. escalated quickly. Eso foi o que non fixemos a outra vez. A falar con o Dr. Ballard. Porque non chegaste de xa. Din por aquí, Dinaf, morre polos memes, que é algo moi digno. Jesús. En que momento estou eu facendo as misións e vos facendo caos? Pero como chegamos a este punto? Pregunta yo a Antón. Esta é a miña verdadeira natureza. E con esto hai un bizcocho. Joder. Ah, Espera. Legion. Now that Puedo we're pinguear o scanning the helicóptero. facility and identifying buyers, we're on the right track. Dr. Ballard is making good progress with the antidote. cojones la acabo de matar de un tiro. Pressure on Sentinel. I'm Prácticamente. ready to keep striking them down. Just tell me when and where. Copy. ¿Pero qué está pasando aquí? Están aquí todos los enemigos. Pero cantos máis hai, joder. Hostia, fora de aí. Me cago en Dios. Mira, ¿ha oído usted hablar de Stalin? Ahí está. Venga. Que mal. Vexo unha explosión, vexo a Dinar morto. Pódome facer unha idea do Acaba de ser muy bonito. Caute en riba. Prácticamente, sí. Moi bien. Ay, va, qué bonito. Aquí tedes un filtro, Mosiño, creen que xogues a un xogo que se xoga en San Marcos, din por aquí. Un xogo que se xoga en San Marcos. Estafar cartos públicos. Pode ser. Bueno, pues si ninguén quere o filtro, igual moleu eu. Gracias. Gravísima, vamos. Todo mentira. ¡Oh! ¡Oh, oh, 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 oh! Para. Oh. Boa. Boa. ¿Qué coño? ¿Qué cojones?
Pero, por que estou vendo a Dinaf así? Pero por que Dinaf vai en riba do coche? Como enriba do coche. Eu te vexo en riba do coche. A mí non Non me sei, vimos. iso como eu agardaba, non? Alcaine máis eu vamos a vivir aventuras nun monovolumen. Aventuras no monovolumen. Hostia, un tren. Vamos atrás do tren. Veña. Clarísimamente. Antón, vamos a coller esos dous. Isto andará todavía, non? Non o sei. Antes No, intentei claro. subirme e non deixaba. Ah, está reventado, xa. Se isto Bueno, fora, porque temos esta. se isto fora ya cos dous, podería saltar dun vehículo a outro co gancho. Estaría bastante guapo. E a onde nos levará o tren? É unha aventura. É un gran misterio e unha conmoción. De momento, o gas. Espera, podo? Eu non sei onde Podo carallo adiantar o tren? estás. Oh shit! Oh shit! Oh shit. Bien, bien, correcto. O coche aguanta. O monovolumen é un habitáculo indestructible. De toda a vida. Buf, non vexo unha mierda por culpa do gas. Eu teño visión térmica. Esta é a base de antes, tío. Pero agora non estamos un monovolumen. Vamos. Clara superioridade. Perdón? Que inmortal o científico este ou que? Cago en Dios. Queres morrerte? Pero queres deixar de esquivar? Vamos aí adiantando, No, adiantando o tren como no volumen. Que coño? Pero onde carallo estás? Non sei por onde fuches. Aquí hai máis vehículos. Correcto, somos os sanitarios. Ah, son drones. Ui, adiós. Eu vou seguir o tren. De onde era? Ahora están metidos nun túnel. Que coño? Era un domingo a la tarde, fueron los coches de choque. No. No. Dios, pero ¿cómo funciona tan mal la comunicación? Bueno. Bugueando vehículos desde 1996. Es que no sé dónde estás. Todos buscando no mapa. Ahora en outro sitio. Non se vamos seguindo o tren. O tren que me leva pola beira do Hostia. viño. Están pero cara a outro lado. Ah, vale. Bueno, pues mala suerte. Así é a vida. Un día aquí, outro alá. Pues nada, estamos dando aquí una vuelta. Claro, debería entrar no túnel para socorrer a Dinaf, pero complicado. Pero estás moi longe. 5 kilómetros. Joder. Buf, estáis lonxísimos. Bueno, pues robamos aquí un helicóptero, es esto. A ver, ¿dónde está el Kai? Ah, xa te vexo, estás debaixo de min, Dinaf. Sí, acabo de resucitar, básicamente. Este é o túnel do tren. ¿Mm? Teño paracaídas ahora. Si me tiro, teño opción. Hombre, podes comprobarlo. Pregunta. Sí,
sempre podo comprobalo. Dina, voume tirar e vou morrer, entonces revíesme ti. Vale, déixame que comprobe unha cousiña, pero... Ajá, Por que si, acabo de chama matar un linazo? xabarín. Está corta. Dache Como? proteína animal. Ai, a mí non me mires, eso leva todo o rato así. Ah, pois non morrín, maravilla. Ah, perfecto. Vale, agora temos que roubar outro carro. Sí, claramente, ademais. Se houvese un bono volumen xa era maravilloso. Por que está aquí Antón? Oh, Pues porque nací aquí. Home, miren, queríades explicar what que está pasando. vou liberar a un meco que hai aquí. Pero, Ignacio está morto. vamos a ver, quen me reventou o vehículo que iba a roubar? Non sei que me fala usted. Correcto. Reventar vehículos mal. Inaf está morto nas vías do tren. Correcto. Antón está facendo o seu ritual. Dame un segundo que aquí uns señores que non entenden certos conceptos. Ah, pero... Ah, ok, vale, entiendo. Entiendo. What? Se me acaba de reventar. Hostia puta. Dito isto, eu vos como comentar unha cousa que son as 23 e eu non sei tanto. Eu tampouco. A min que me contas. E teño fame, eso quere dicir que imos ir pechando por hoxe. Vale. Hostia, un camión. Correcto. Así que se queredes facer algún tipo de promoción, spam de cousas, este é o momento. Un ignoradísima por Mos, pero non pode ser, non sei, pídelle explicacións a Mos. O dito, rapaces, que imos ir pechando, así que, como sempre, grazas por vir. Tedes aquí a señores varios con canles de Twitch varias, Arcaine barra baixa, non sei, ten tantas cousas que xa non sei que dicir. E logo estamos que mosiño, e xa está, pouco máis. Tedes por aí cousas varias, en algún momento histórico Galicia Gamer volverá, pode ser, non o sabemos, é todo un misterio. Somos un grupo de exmilitares que foron encarcelados por un crime que non cometeron. Pero conociéndonos seguramente sí que o cometeríamos, Sí, probablemente sí. Para por tío, o meu personaxe pasou a coitero a metade da súa vida. O sea, e non se arrepinte. Porque eran todos comedores de churrasco. A cuestión é que imos ir pechando. Así que nada, xa sabedes, podes seguir por aí as cousas varias do comando, podes seguir a cada un, podes seguir, non sei, hai moitísimas putas mierdas que seguir. A cuestión é que imos ir pechando porque me quero graciar, joder, porque teño fame, porque estou aquí falando, e así non se pecha un directo, joder. Entón, pois nada, o dito, adiós. Carmageddon.